e Hugo de primeiro C. O título do experimento que vamos levar a cabo é construir unha depuradora caseira. O obxectivo é entender e comprobar como se realiza a decantación e a filtración da auga nunha depuradora. Materiais: botella de auga cortada, Trochas de diferentes tamaños, grava, area, follas, mostra de agua sucia, algodón. Desenvolvemento: colocamos unha botella baileira cortada boca abaixo, facemos as capas, algodón. agora metemos velas grandes, medianas e pequenas. Ahora botamos unha capa de area máis gorda e outra máis fina. Unha capa de follas. Agora botamos a mostra de auga sucia na depuradora caseira. Observamos como se filtra a auga lentamente. O resultado é unha depuradora caseira para filtrar a auga. Conclusión: A auga que se utiliza nas nosas casas ten que ser depurada antes de volver aos ríos para que non se contamine. este proceso realízase en depuradoras. Con este experimento vemos como funciona parte do proceso de depuración e tratamento das augas. Isto foi todo, ata o próximo experimento.